Presentámosche o programa Por Talento Digital Esenciais de Fundación 11 para mellorar as túas competencias digitais. Queres dar o salto ao mundo digital desde o teu móvil? Digitalízate e conquista o mundo móvil é un curso presencial de Fundación 11, deseñado especialmente para persoas con discapacidade. Esta experiencia formativa de 8 horas pon na túa man ferramentas para aproveitar todas as oportunidades que ofrecen os dispositivos móviles. Aprenderás desde conceptos básicos como o uso seguro de Internet e a configuración de correos electrónicos, ata como mellorar a túa empregabilidade e o teu perfil profesional nas redes sociais. Estes son os contidos do curso. Conexión a Internet no móvil. Navegación en Internet. Creación dunha conta de correo electrónico. E xestión básica do correo electrónico. Con este curso non só mellorarás o manexo de ferramentas digitais desde o móvil ou a tableta, senón que tamén abrirás novas portas para o teu desenvolvemento persoal e profesional. Mellora xa as túas competencias digitais co curso Digitalízate e conquista o mundo móvil. Apúntate, chama ao teléfono 91 327 60 60 e forma parte do cambio cara a unha sociedade máis conectada e inclusiva. Actuación enmarcada na iniciativa Xeración D, impulsada por Red.es, colabora Fundación 11, financiado pola Unión Europea, Next Generation, Plan de Recuperación, Goberno de España.